Eu nacín en Vilagarcía, nunha familia máis ou menos acomodada. Meu pai, Elpidio Villaverde, foi primeiro alcalde de Vilagarcía cando se instaurou a República, e despois foi diputado a Cortes xa no ano 36. É dicir que eu vivín toda a problemática da República. Eu tiña 8 anos cando foi implantada a República, e vivina e lembroa como se estuviera vivindo hoxe, exactamente igual. Cando empezou a guerra, pois xa se marcou para min definitivamente, porque vivimos 6 meses aló, eses 6 meses pasaron cousas tremendas,